Salvete discipuli et discipulae. Imos ver a gramática correspondente ao capítulo 33 de Familia Romana. Aquí son dous os aspectos máis salientables, que son, por unha banda, o pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo, no que veremos, por unha banda, a morfoloxía, como se construe este tempo na voz activa e na voz pasiva, e despois o uso, que sí que nos vai levar certo tempo porque hai que ver as construcións de cun histórico, as interrogativas indirectas e as oracións condicionais. Despois, veremos a construción de gerundium pro gerundio, isto é, de xerundivo no canto de xerundio. Vale? Ben, comezamos, así pois, co primeiro aspecto desta lección, que é o pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo. Primeiramente, imos ver a morfoloxía, como sempre. Na voz activa, a fórmula que utilizamos para construirmos o pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo é o tema de perfecto máis isem, ises, iset, isemus, isetis, isent. Como vedes aquí. Do verbo amo, amaguisem, amaguises, amaguiset, amaguisemus, amaguisetis, amaguisent. Do verbo moneo, monuisem, monuises, monuiset, monuisemus, monuisetis, monuisent. Do verbo lego, legisem, legises, legiset, legisemus, legisetis, legisent. Do verbo audio, audire, perfecto audivi, audiguisem, audiguises, audiguiset, audiguisemus, audiguisetis, audiguisent. Finalmente, o verbo sum, fuisem, fuises, fuiset, fuisemus, fuisetis, fuisent. En voz pasiva, o participio utilizamos para formarmos o pretérito pluscuamperfecto, utilizamos o participio de perfecto pasivo en nominativo máis o imperfecto de subxuntivo do verbo sum. Pretérito pluscuamperfecto da voz pasiva do verbo amo, amatus, amata, amatum, esem, eses, eset. Amati, amata e amata, esemus, esetis, eset. E así sucesivamente. Vale? Ben. Agora imos ver o uso, e antes de comezarmos a ver o uso do pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo, imos facer un comentario previo. En galego non hai pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo. En castelán, o pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo da voz activa de, por exemplo, o verbo tener sería yo hubiera o hubiese tenido, etc. O equivalente pasivo sería yo hubiese sido tenido. Entón, fixadevos, estas formas non teñen traducción ao galego, porque o galego carece deste tempo. En castelán, amaguisen, yo hubiera o hubiese amado. Ego amatus esem, yo hubiera o hubiese sido amado. Audiguisem, yo hubiera o hubiese oído. Auditus esem, yo hubiera o hubiese sido oído. Vale? Por lo tanto, tede isto en conta porque é moi importante. Ben, pasamos agora ao primeiro uso ou construción, probablemente a máis habitual, na que ides atopar o pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo. Nós xa coñecemos a construción de cun histórico e, por o momento, ata hoxe, considerábamos ou dicíamos que a cuestión de cun histórico é unha construción na que aparece a conxunción cun e o verbo da oración introducido por cun en modo subxuntivo e tempo imperfecto. Por exemplo, cum multi propteri nopiam civi perirent, Caesar multum frumenti Romam misit. E explicábamos que había tres modos de traducir. Cum perirent, morrendo moitos a causa da carencia de alimento, como morresen moitos a causa da carencia de alimento, ou morreren moitos a causa da carencia de alimento. Tres opcións para traducirmos esta secuencia. Ben, agora, nesta lección,
vemos que hai outra posibilidade. O cum histórico acepta outra combinación, que cum máis pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo. Cum multi propteri nopiam quivi perissent, Caesar multum frumenti Romam missit. En galego, esta secuencia só admite un modo de traducir. Despois de que morresen moitos pola falta de alimento. Cum perissent, despois de que morresen moitos. En cambio, en castelán, admite tres opcións paralelas ás tres que vimos para o cum histórico cando o verbo está en imperfecto de subxuntivo. Fixádevos. Castelán, primeira opción, habiendo muerto muchos por falta de alimento, cum perissent, habiendo muerto. Fixádevos que aí o castelán utiliza un xerundio composto que en galego non existe. Como hubiesen muerto muchos por falta de alimento, aquí tedes o pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo, como hubiesen muerto, como hubieran muerto. E finalmente, al máis infinitivo composto. Al haber muerto muchos por falta de alimento, César envió unha gran cantidad de trigo a Roma. Ben, polo tanto, fixádevos que agora, a partir de agora, tedes que estar moi atentos cando identifiquedes a construción de cum histórico, porque podedela identificar con imperfecto de subxuntivo ou con pluscuamperfecto de subxuntivo. E fixádevos que no caso de que traduzades ao galego, tedes que ter en conta de que a traducción a que máis xeito ten en galego é despois de que máis imperfecto de subxuntivo. Despois de que morresen, vale? Ben. Pasamos agora a ver o uso do pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo en oracións interrogativas indirectas que teñen a característica de que presentan o seu verbo introductor en pasado. Ben, fixádevos nos exemplos que vemos aquí. Me interrogo. Cur discipulus venit? Traducción. Me interrogo, pregúntome, e agora, por que veu o alumno? Fixádevos que aquí está unha oración interrogativa directa. Está introducida por un verbo introductor que é preguntar, dous puntos, como se dicir, en a lingua falada conservamos a entoación. Pregúntome, por que veu o alumno? Teño entoación interrogativa. Iso marcámoslo na escrita mediante os dous puntos, as aspas e, sobre todo, o signo de interrogación. Pero fixademos agora nesta outra opción. Me interrogo cur discipulus venerit. Esta, aquí, o que temos é o mesmo que temos na oración anterior, pero en estilo indirecto. Fixademos a traducción. Pregúntome por que veu o alumno. Neste caso, en galego, prácticamente non hai diferencia. A diferencia real está en que aquí temos entoación interrogativa e aquí non. E iso marcámolo na escrita mediante a ausencia de puntos, aspas e, sobre todo, de signo de interrogación. Pero en latín, ademais de que desaparece a entoación interrogativa, temos o cambio de modo do verbo. Fixadevos, aquí temos perfecto de indicativo, aquí temos perfecto de subxuntivo. Me interrogo cur discipulus venerit. E iso é o que está a marcar, ou o que está a nos dicir en latín, que estamos ante unha oración interrogativa indirecta. Evidentemente, tamén podemos poñer esta aspa, que nós xa coñecemos como marca de estilo indirecto, pero que nos textos, ten en conta isto, nos textos que van a aparecer en selectividade, non ides ver. Pero fixademos, en cambio, agora o que acontece cando cambiamos o verbo introductor. Me interrogavit, nos catis. Me interrogavi. Cur discipulus venit? Pregunteime, por que veu o alumno? Estilo directo. Pregunteime, pausa, por que veu o alumno? E mantemos a pregunta tal e como se formulou. Mirade agora no estilo indirecto. Me interrogavi cur discipulus venisset. Pregunteime por que viñera o alumno. Fixadevos
que en galego observades o cambio. Agora, ademais de que desaparece a entoación interrogativa, o modo, o tempo do verbo cambia. Aquí temos perfecto, aquí temos pluscuamperfecto. É o mesmo que acontece en latín. En latín, onde tiñamos perfecto, temos pluscuamperfecto, pero ademais, perdón, tiñamos perfecto, temos pluscuamperfecto, pero que ademais cambia o modo. Non temos pluscuamperfecto de indicativo, senón de subxuntivo. Por lo tanto, quedamos ca norma básica. As oracións interrogativas indirectas en latín teñen a característica de que presentan o verbo en modo subxuntivo. O tempo é o que correspondería en galego, o que teñen o mesmo tempo que levan as interrogativas indirectas en galego, pero cambia o modo. O modo é sempre subxuntivo. En este contexto é onde pode aparecer o pretérito pluscuamperfecto de subxuntivo. Cando pasamos a estilo indirecto, unha pregunta que ten o verbo da pregunta en perfecto e o verbo introductor en tempo pasado. Neste caso estaba en perfecto, pero podría estar en imperfecto. Vale? Eu sei que isto é un pouco complicado, pero quedade ca norma básica. As interrogativas indirectas en latín levan o tempo que lle corresponde e o modo subxuntivo, a diferencia do galego, onde o modo é indicativo. Vale? Ben, remato aquí a primeira parte da explicación da gramática correspondente ao capítulo 33 do libro de Familia Romana. Un saúdo a todos e todas.